Bueno, moitas veces a historia dos povos os acontecementos non son todo o felices que desexaríamos. En este caso, pois é un acontecemento triste, evidentemente, pero bueno, todos os acontecementos van forxando as historias dos povos e forman parte das súas vivencias. En este caso concreto foi un episodio que causou unha fonda impresión en Mugardos e se recordou durante moitos anos e aínda agora de vez en cando pois en algún momento sigue sendo algún tema de xente descendentes de aquelas persoas que morreron, xente dos que se salvaron pero que iban no barco e que xa non están con nós, pois bueno, sempre recorda en algún momento ese episodio, non? Para centrar o momento de que foi o accidente, que foi o 28 de febreiro do ano 1947, é moi importante situar nese momento como era a situación, sobre todo, do transporte. Hai que darse conta que fai 70 anos o transporte non é lógicamente como coñecedes agora, vos que sodes moi novos, agora todo o mundo ten coche, se desplaza aos sitios, a calquer sitio, incluso a 100 metros colle o coche, pero bueno, non é o caso. Ferrol, históricamente, sobre todo a partir de mediados do século XVIII, cando se fan os arsenales, o asteleiro de Esteiro, foi unha zona de influencia enorme para toda a Bisbarra. De feito, todas as poboacións e os povos que están alrededor, Mugardos, Fene, Vallallobre, Perdido, todos da volta, tiñan unha relación enorme con Ferrol, porque prácticamente se iba a facer todo a Ferrol. Se traballaba en Ferrol, se iban a arreglar as cousas a Ferrol, entonces era moi frecuente o ter que desplazarse a Ferrol. Desde sempre, o medio de transporte máis importante de pasaxeiros de Mugardos a Ferrol foi o transporte marítimo, o que se denomina vulgarmente non, coloquialmente, as lanchas, o transporte das lanchas. No ano 1947, pois tamén a lancha de Mugardos era o transporte máis importante de todos os habitantes de Mugardos cara a Ferrol. Hai que ter en conta que a Ponte das Pías, que agora é un elemento que está para todo o mundo de parte que existía de sempre, é do ano 1968, o sea que fai 50 anos escasos. Entonces, antes, para ir a Ferrol, desde Mugardos, había que dar toda a volta, ir hasta Neda, e dar toda a volta por Neda e ir hacia Ferrol. Eso supoñía, aparte que as carreteras eran bastante malas, supoñía un traxecto de 2 horas para chegar a Ferrol. Entonces, lóxicamente, aparte de que non había transporte, o sea, prácticamente non había coches, entonces o transporte que se utilizaba era a lancha. Nesa época, no ano 1947, aparte de lanchas de Mugardos a Ferrol, había lanchas desde moitos outros sitios da ría de Ferrol, do Seixo, de Vallallobre, de Perlío, da Cabana, da Graña, a San Felipe tamén iba algunha lancha. De todos esos sitios había transportes a Ferrol. Hai que darse conta que nese ano, no ano 47, mediados do século XX, ano 50, estamos falando de que se movían na ría de Ferrol aproximadamente 500.000 pasaxeiros ao ano. Era un trasego continuo e, de feito, as lanchas, bueno, se cruzaban a de Mugardos coa de Perlío, coa da Cabana, tal, era un tránsito moi grande. E tamén era moi frecuente nese tránsito, pois, atoparse con barcos da Marina, porque os barcos da Marina salían do arsenal e iban a facer, as maiorías das veces, maniobras rutineiras que consistían, bueno, pues, os barcos para adiestrarse fan unha serie de maniobras, entón teñen que sair do arsenal, entón facían maniobras e era moi frecuente encontrarse con as lanchas que facían os servicios de todos esos sitios que vos acabo de decir a Ferrol. Tamén os buques que iban ao muelle de Ferrol, os barcos cargueiros e tal, pois tamén había un tráfico importante. Que quero dicir con isto? Que, bueno, o suceso dese día, pois, nunca pasará nada, e despois, posteriormente, nunca pasou nada, non houve ningún incidente, houve algún pequena cousiña, pero
non un incidente tan grave como foi o do día 28, que foi un suceso de circunstancias desgraciadas, non? O 28 de febreiro de 1947, como digo, ás 2 da tarde, a lancha que facía o servicio de Mugardos a Ferrol, non? Pois estaba preparada para facer o servicio das dúas de Ferrol a Mugardos, que de Ferrol salían do molle que se chama de Curuxeiras, que é un molle interior que hai en Ferrol, non molle de Ferrol. Entón, non se sabe exactamente que número de pasaxeiros había, porque lógicamente non había un registro de pasaxeiros, a xente collía o recibo, o ticket, era o que había, non había un registro, por tanto non se pode saber. Entre toda a documentación que eu manexei fala que alrededor de 60 personas, é o que dice a xente. Todos os que declararon dicen que alrededor de 60 persoas, máis ou menos. Entre esas persoas había moitas mulleres que iban a levar a comida aos seus familiares, maridos, irmáns, parentes, que traballaban no hosteleiro de Ferrol, que foi o que despois foi abazando. Entón, lle levaban a comida e collían a lancha, prontamente collían a lancha das 11:30, iban a Ferrol a levarse esa comida, iban hacia o hosteleiro e lle levaban a comida e os parentes salían da Bazán e comían fora, comían polas aceras, polos portales, polos bancos, por onde podían. E unha vez de que remataban de comer, pois as mulleres volvían para Mugardos. Moitas delas, moitos dos pasaxeiros dese día eran mulleres que foran a levar a comida aos seus parentes. Tamén había moitas peixeiras, moitas mulleres que vendían peixe no mercado de Ferrol. Entonces tamén xa voltaban de facer a súa venta diaria, entonces tamén regresaban cara a casa. Despois tamén había xente que traballaba no Arsenal, que xa rematara a xornada laboral e xa viña para Mugardos tamén. Había tamén algún estudante, en fin. Aquí a vosa profesora Gabriela tamén sabe moito deso, porque, bueno, hasta non hai moito, bueno, pois tamén se collía a lancha de Mugardos para ir a estudiar a Ferrol, porque había aquí hasta, non sei se era hasta EGB, e despois o COU e todo eso, pois se iba a facer a Ferrol. Entonces, pois os estudiantes daquela época tamén había algún que voltaba para casa. Pois como digo, ás 2 da tarde a lancha sale do seu atraque do peirao de Curruxeiras e máis ou menos á mesma hora, ás 2, tamén sale, esa era a lancha, por certo, que non mo lo dixen, esa era a lancha que se chamaba Generalísimo Franco. Bueno, como sabedes, naquela época o goberno había dictadura do general Franco, entonces, pois, un pouco por imperativo legal, pois, Generalísimo Franco. A pesar de que todo o mundo a coñecía como la General. Aquí todo o mundo de Mugardos, pois, a coñecía como la General. Pois, como digo, ás 2 da tarde sale la General para Mugardos e á mesma hora, ás 2 sale o destructor Sánchez Barcáitegui do Arsenal de Ferrol, que saía cara a Boca da Ría, iba a facer maniobras con un grupo de alumnos da Escola de Maquinistas da Armada que estaban en Ferrol. Vale? Entonces, bueno, como digo, eso era un episodio que ocurría ao longo do día, pues, varias veces, ou polo menos alguna vez. Entonces, bueno, pues saía cada un navegando o seu rumbo, a lancha rumbo a Mugardos, o destructor cara a Boca da Ría. Entón, máis ou menos ás 2:15, pasados un minuto ás 2:15, bueno, pois danse conta de que van navegando a rumbo de colisión. O sea, prácticamente, como seguían navegando o mesmo rumbo, pois iba a chegar un momento que iban a chocar. Avisan ao patrón do barco, lógicamente estaba na ponte, estaba a caña do timón, guiando a maniobra, e avisan ao patrón de que están navegando a rumbo de colisión co barco. Él dice nas declaracións e tal, dice que, bueno, que pense que non hai problema, que me dá tempo. A que se refería con me dá tempo?
pois que lle iba a dar tempo a pasarlle o destructor, a pasar pola proa do destructor. Unha maniobra que non facía casi nunca, o sea, nunca facía esa maniobra, a non ser que a distancia fora enorme, pois se o barco estaba saindo ainda do arsenal e a lancha estaba así, pois sí, pero normalmente o que ele declaraba era que el o que facía era parar, aminorar a velocidade, deixar que o barco pasara e lle pasaba pola popa ao barco. Eso era o que normalmente facía, o que se facía normalmente. Eu tamén collín moitos anos a lancha e normalmente o barco pequeno sempre pode maniobrar máis fácil que un barco tan grande que para maniobrar o ten máis complicado. Bueno, nese momento en que o comandante do barco pensa que a lancha vai a maniobrar, que a lancha pensa que lle vai a dar tempo, hai un momento de confusión en que a lancha para, intenta dar atrás, o destructor intenta facer algún pequeno movimento para librar a lancha, pero bueno, non foi posible. O claro, se produce un impacto máis ou menos sobre as 2:20 da tarde e o destructor clava a súa proa do barco na amura da babor da lancha. Esa é a foto posterior da lancha co impacto, e vedes o grande burato que lle fixo na amura da babor, que é un poquinho máis a proa da ponte. Vedes a ponte, onde está a chimenea, aí va a ponte, aí xa non se ve porque a ponte tamén cae. Entonces, ese foi o burato que lle fixo. O barco xa, como consecuencia das maniobras, xa iba prácticamente parado, pero ainda así, con inercia, se non fora parado, lle pasaba polo medio a lancha. O sea que, ainda así, o impacto foi terrible. O impacto foi terrible. E, bueno, vos podedes imaginar, momento de grande confusión, todo o mundo intenta salvarse, poñerse a salvo como pode, cada un como sabía. Non era frecuente que a xente supera nadar en aqueles anos. De feito, a maioría da xente non sabía nadar. Xa desde o primeiro momento, desde o propio destructor, porque lógicamente era o barco que estaba nese momento máis cerca, estaba lá. Bueno, comentar que o barco, o destructor, no momento que impacta, arrastra uns metros a lancha. Entonces, no momento que o destructor está clavado na lancha, a lancha non afunda, porque digamos que o burato está tapado. No momento que o destructor dá marcha atrás, e cando queda descoberto o burato, e cando se enche a lancha de auga, en cuestión de 2 ou 3 minutos, moi rápido, rapidísimo, a lancha fundiu. Entonces xa nese mesmo momento se empezan as súas labores de rescate, do mismo destructor enguindaron 2 botes a auga e a xente do destructor, pois lógicamente empezou a colaborar. Hai un momento que a xente do destructor se bota ao auga, hai algúns que se botan, pero bueno, ao momento se lles dicen que suban para evitar que houbera catástrofes maiores. Entonces, como vos digo, cada un intentou salvarse como podía. A lancha, outra lancha, que era a lancha Villa de Mugardos, que facía o trayecto inverso de Mugardos a Ferrol, lógicamente a darse conta do impacto, pois dá a volta e axuda nas labores de rescate. Tamén moitos botes que no momento, xente que xa estaba vindo a catástrofe desde Mugardos, saíron moitos botes, embarcacións de Mugardos que tamén colaboraron no rescate. Pois hai o caso de un dos pasaxeiros que iba, que era un buzo, era un home moi grande, entonces se agarrou ao áncora do destructor, se agarrou ao áncora, e nas pernas del, un en cada perna, as dúas persoas se agarraron a él como era fortísimo, pudo aguantalos hasta o momento que se levaron ao barco. En fin, hai moitísimas anécdotas. Despois hai a anécdota de unha persona que se chamaba José Fernández Caciao, moi conocido en Mugardo, Pepe o do Muiño. Pois ese tamén tiña 14 anos daquela, é un dos estudiantes que viña de Ferrol e tampouco sabía nadar. O que pasa é que ele levaba unha gabardina así amplia, vaporosa. Entonces a gabardina fixo ás veces de improvisado flotador, entonces se encheu de auga, entonces fixo que ele flotara hasta que lle deu tempo a rescatalo. Foi rescatado e ele, en ese caso,
foi rescatado desde a lancha da villa de Mugardos por un proeiro moi conocido aquí en Mugardos durante moitísimos anos, chamado Juan o Rubio, que foi un personaxe entrañable daqui de tal, toda a vida ligado ás lanchas e toda a vida como proeiro das lanchas. Pois ese, vendo que flotaba algo e tal, que había, el veía a gabardina, pero de un momento se deu conta de que dentro da gabardina había alguén, ¿no? Había unha persoa. Entón, con o bicheiro que ele usaba para acercar a lancha ao muelle cando iban a atracar, o subeu e foi capaz de subilo ao barco, ¿no? Xa digo, moitos episodios de tal, e despois xente da propia do barco, da tripulación, como foi o caso do patrón Nito, coñecido como Nito, que foi o que salvou aquí a María Victoria, a puxo a salvo, tamén, a rescatou. E despois, xente da tripulación, como Marita Gallego Abeledo, que tamén foi unha das persoas que se destacou polo seu valor e pola súa entrega e contribuiu a poñer a salvo a varias persoas da lancha, que foi condecorado posteriormente por ese valor e heroísmo. A pesar de todos os esforzos que se fixeron, pois, por desgracia, non se puido salvar a todo o mundo. Entonces, no mesmo día do accidente, o día 28, xa se rescataron os cadáveres de 10 mulleres. 10 mulleres que foron rescatadas o mismo día 28 de fevereiro. Entre as víctimas... 9 mulleres, eu iba a decir agora. Eran 9 mulleres e unha nena, Mercedes Romero Quintillán, unha neniña de 2 anos, que tamén pereceu no accidente. Iba coa súa nai. Hai quen conta, non sei de verdad, que dicen que, esos xa son, que dice que a levaba tan agarrada, tan forte, agarrou, que casi foi ela mesma a que a afogou. Perdona, se vou interrumpir. O que eu recordo que me dixeron era o irmán Guillermo, que é un dos supervivintes, precisamente o irmán dela. Ela e eu íbamos juntos a lancha, entonces a nai non quixo dar os nenos, non? Como me deron a min. Entonces levaba un en cada, entonces Guillermito quedou así e Merceditas quedoulle máis baixa e afogou. Perdón, Chito. No, para eso está, no, falamos os dous. Os dous que se veñen así e morreu. E como digo, pues eso, 9 mulleres e unha nena pequena que foron recollidas os seus cadáveres o mesmo día. Se levaron a terra a Mugardos e aquí en Mugardos, en terra, no sitio onde está ahora mismo o bar a Isla, había un bar que se chamaba Bar Asuero. Entón aí nese bar se montou un improvisado hospital de campaña, o sea que onde se empezaron a atender tanto os feridos e onde se foron recollendo as víctimas, ¿no? E nese, digamos, improvisado hospital de campaña traballaron 3 médicos que estaban exercendo en Mugardos, do cal temos unha foto aí, que se chama, era un dos médicos, Manuel García Leira, conocido como Don Manolo. Ese foi un dos médicos que axudou nas labores de curación, no que se poido, había outros dos médicos, Cirilo Pérez e Carlos Paneque del Río. Carlos Paneque del Río era médico municipal nese. Como digo, 9 mulleres e unha nena que se rescatan o día 28, e despois, nos días posteriores, apareceron 3 corpos máis, 2 mulleres e un home. Josefa Díaz Díaz, que apareceu o día 16 de marzo, dadevos conta que o accidente foi o 28 de febreiro, 15 días despois. O 20 de marzo, Avelina Domenico Dilleiro apareceu, posteriormente aínda, e o día 23 de marzo, o único home que pereceu no accidente, que era Fernando Rivas Catoira. Este era un home que non era de Mugardos, era de Coruña,
pero era un dos traballadores da Telefónica que viña a facer traballos de telefonía aquí a Mugardos. Había 3 traballadores de Telefónica que viñan na lancha, 2 se salvaron, e este home, Fernando Rivas Catoira, que foi o que recebe no accidente. Bueno, pois como os digo, 13 víctimas, 10 que apareceron o primer día, e delas, ao día seguinte, bueno, pois se fixo o enterro, que foi unha manifestación, bueno, enorme, de dor, de todo Mugardos foi ao enterro. Se fala na prensa da época, se dice que chegaron a asistir ao enterro ata 7.000 persoas. Hai que darse conta tamén que naquela época Mugardos, a pesar de que ahora Mugardos estamos nunha época de declive demográfico, xa que ahora mismo debemos de ser uns 5.400 habitantes, estamos falando de épocas, naquela época, no ano 1947, Mugardos andaba polos 7.000 habitantes. O sea, momentos de... A pesar de que eran épocas malas, pues bueno, se acababa de sair dunha guerra e tal, pero bueno, era un momento de amplitud demográfica, moita xente, bueno, traballaba en Ferrol, traballaba nos Asteleiros, traballaba no Arsenal, e como digo, se fala de que asistiron a 7.000 personas ao enterro. Foron 9 personas as que se enterraron en Mugardos, porque unha das víctimas foi enterrada en Ferrol, no cementerio de Catabois. E bueno, pois nada, despois que vos vou a contar? Pois pouco máis de que foi o accidente. Foi un accidente que permaneceu, xa digo, durante moitísimos anos na memoria colectiva do povo de Mugardos. Causou un fondo pesar porque, bueno, eran moitos pasaxeiros, xente moi conocida, xente de diversa clase social, o sea, prácticamente estaba representado todo o mundo de Mugardos, aí nos falecidos. Entonces, pois, ese foi un pouco o que sucede ese día. Eu son Victoria, teño 73 anos, nací en Mugardos no ano 44. Ese día, como vos dixen antes, na miña familia houve unha tragedia, unha morte. Eu tiña 3 anos e xa me vestiron de alivio, ou de gris, pola miña tía. E miña outra tía, que se chamaba Filucha, iba todos os días a levarlle a meu avó a comida a Ferrol. O meu avó, que estuvera en Cuba, fixo uns cartiños, era socio de Borrajo e compañía, unha compañía de transportes, de camións. Entonces a miña tía quixo me levar con ela, a miña nai dixo, non vai, está sin vestir, non ves que non está, que non ten, que... Pero a miña tía, que eu era a única nena, despois de 3 irmás, a única neta dos meus avós, pois insisteu, e enseguida foi a miña avoa, ai, mira que non me deixa Matilde, non me deixa levar a nena a Ferrol, vai alá. E miña abuela insisteu, entón miña nai, pois, bueno, pois que vaya. Fomos a levar a comida e miña tía sempre voltaba na mesma lancha. Ainda que deixara os platos na mesa, ainda que fora. Sempre voltábamos ela, eu que iba con ela, na mesma lancha. Entonces, do único que me lembro así é de vir na cámara de atrás, que era a cámara dos pasaxeiros, diante iban os da peixe e atrás. E viñamos 3 nenos, Guillermo, para min Guillermito será toda a vida, porque despois foi compañeiro meu de xogos e de bailiños así, Guillermito, a súa irmán e máis eu. E viñamos no medio, antes as lanchas tiñan os asientos así alrededor, e nós viñamos no medio comendo figos pasos. Viñamos comendo os figos pasos. Entón, cando pasou a da lancha, miña tía, Filucha, non sabía nadar. E o primeiro que pensou, dice, agora vamos morrer, a miña sobrinha e máis eu, e dixolle a Nito, que era o patrón da lancha, Nito das lanchas, chamábase aquí en Mugardos, si se facía cargo de mí. Dice, sábame a nena, porque eu non sei nadar. Entón Nito dixolle que sí, puxome un salvavidas ao redor, e ele e eu fomos os últimos en deixar a lancha, porque o patrón sempre ten que esperar hasta que todo o mundo
Cando se fundeu a lancha foi cando nós salimos de ali. Bueno, ele me entregou a un barco, a un bote, non sei o que. Tamén do que me lembro moi ben foi de estar nas máquinas do barco e de levantar os brazos para que me quitaran a roupa mollada. Eso sí o teño grabado, cos brazos para arriba. Antes os mariñeiros levaban unha camiseta que era como unha lanilla, non? Sí, no destructor estaba. Sí. No barco do destructor, estaban as máquinas ali. Puxeron unha lanilla desas, porque a roupa estaba mollada, eso, e deron un pouco de coñá a beber para... porque era febreiro, muchísimo frío, a agua está frísima, para reaccionar, non? E despois de ali, xa non me acordo máis que de verme na casa da miña boa, que estaba na cama, claro, queríame dar leite, queríame dar isto, pero eu quería do que me deran no barco, eu quería beber outra cousa, non? E tamén, según a miña nai, a miña familia, que cando cheguei a casa ainda levaba os figos na mano, tuveronme que abrir os dedos un por un, porque os figos estaban así apretados, impresión, eso. E despois dese día, o único que me quedou moi pegado na mente foi que nos Remedios, en setiembre do ano seguinte, a miña avoa subeu a costa dos Remedios de rodillas, e a miña tía e eu íbamos cada unha nun lado. E despois, pois, xa digo, nunca me empatou moito porque eu seguín indo na lancha, fui á escola Ferrol, 6 anos, e nunca tuve de decir, bueno, xa estou náufraga, tal, e ainda me sigue gustando moitísimo navegar. O sea que... Houve outra xente que, sin embargo, que xa máis maior, que lle causaba impresión, ainda cando iba a Mugardos, o sea, que iba a Ferrol, ainda iba un poquinho, durante moito tempo. Hai que pensar que a lancha de Mugardos a Ferrol eran 15 minutos. Claro. Salían de unha hora e das media horas. Cruzaban esas lanchas eran 15 minutos. Entonces, como se digo, cando eu fui para América, non había tal cousa como as tías, non? Para ir hasta a Xuvia, e non había autobuses, entonces a lancha era, comprabas en Ferrol, traballabas en Ferrol, todo facías en Ferrol. Aquí non había nada máis que dúas ou tres tendas para un azafrán, un pimento, tal, e... Todo se facía en Ferrol. Todo se facía en Ferrol. Entonces era un negocio, e a lancha era moi cómodo porque deixaban o muelle e xa prácticamente na calle real e todo prácticamente os comercios, todo eso, xa estaba por aí, subías camiñando, era moi cómodo. Por la calle donde estaba o pico e todo eso, pois aquí estaba cheo de comercios, pastelerías que comías un pastelito, te traía un pastelito cando iban a Ferrol de Fengando, entonces todo era eso, de marchar a Ferrol, a comprar Ferrol e todo. Meu pai, que era militar, traballaba no parque de artillería, e claro, cando se fundeu a lancha no barro, entón baixou a muelle, cando se iba a túa filla máis túa irmá. O meu pai que é redondo, pobre, pensando neso. Pero a que levou a boa noticia a casa, porque miña abuela, pensando que pola súa culpa perderon a filla, iba a perder outra, e a súa queríase tirar ao pozo. E miña nai dice, pero señor, que fai? Entón, a que foi mirar por nós foi unha tía miña que aínda vive, que se chama Mercedes, a Vaca Roxa, vos non os conocedes, pero a familia vos así, pois foi ao muelle a mirar, e cando veu que os difuntos que había, se veu para casa decir que eu e máis a miña tía que estábamos salvadas. É así. Dese día non teño máis recordos, pero bueno. E despois a lancha era do tío Vila, que despois casualmente eu casei cun sobrinho del, e deronnos un seguro de diñeiro, non? Aos que íbamos na lancha. E con 3 anos xa dispuxen eu do que iba a facer cos cartos meus. E a mi dinero, cando me deu mi dinero, comprei a miña tía Mercedes unha máquina de coser de pedal, que tiña unha desas, e outra tía a miña que estaba de luto, que quise comprar un vestido de... Dice, eu son moi gobernador, desde pequena xa mandei en todo. Comentaros tamén, mira, que a lancha, esta é a lancha cando se estaba reparando. Despois do accidente, ao principio se iba a reparar no Arsenal de Ferrol,
pero Vila, como di María Vitoria, Jerónimo Vila era o propietario das lanchas nese momento. Era propietario tamén dun asteleiro, do que ainda quedan o edificio, ao lado da isla, do bar que se chama Caboleiras, que tamén hai unha foto por aí, se o podes poñer. Ese é o asteleiro, cando funcionaba, cando estaba a pleno rendimiento. El, que era o propietario das lanchas, como digo, tamén era propietario do asteleiro. Entonces, como a lancha levaron ao arsenal para arreglarla. Pero como o tempo pasaba, el necesitaba lógicamente a lancha para seguir prestando servicios, pediu permiso para si él podía ir a reparar ao arsenal cos seus operarios. Lle dixeron que non, pero que lle traían a lancha para o seu asteleiro e a podía reparar. Foi o que fixeron, a truxeron para o asteleiro de Vila, e a outra foto que enseñaches é cando se reparou. Esa era unha grúa que se chamaba a machina flotante do arsenal. Unha grúa enorme, flotante, que se levou do arsenal e con esa grúa rescataron a lancha, subiron a lancha e a levaron por o arsenal. ¿Preguntas por aquí? ¿Preguntas por aquí? Ese que che dicía. A ver, se fala de que a xente, cando descalou posteriormente, como non había registro de pasaxeiros, que iban en total alrededor de 60 persoas. Vale? Eu no traballo recollín un total de 56 entre os pasaxeiros e os tripulantes. Hai que decir que estos barcos levaban, como tripulantes, levaban un patrón, un maquinista e un proeiro. 3 persoas, vale? Entonces serían 3 proeiros, 43 supervivientes que eu teño controlados, digamos, entre comillas, serían 46, no, 40, máis 3 tripulantes, 43, máis os 13 parecidos, 56. Pero probablemente debe de haber algún máis que eu non teño controlado. Despois dese suceso pasou algo, outro caso igual. De así de que fora unha abordaxe de un barco contra outro, non. Houve un accidente da lancha da Cabana, que non sei se María Victoria, eu, polo que teño recollido, cando iban da Cabana a Ferrol nunha lancha, viñan dunha festa, dunha romería, e a lancha, bueno, iba moitísimo máis cargada do permitido. Entón a xente, bueno, viña dunha festa, dunha romería, moita xolda, moito tal, se empezaron a mover, a lancha se abaneou e caeron 2 persoas ao mar que afogaron. Pero así digo que un abordaxe así e tal, posteriormente non houve nada. Para centrar o momento de que foi o accidente, que foi o 28 de febreiro do ano 1947, fai 70 anos, ahora mismo, se conmemoraron outro día precisamente, o Concello fixo un acto conmemorativo descubrindo un pequeno monumento, un monolito onde están grabados todos os nomes das víctimas, e aparte, bueno, pois se puxeron en contacto comigo para ver se eu podía facer un pequeno libro explicando un pouco o que foi ese acontecimento, que foi o libro que presentamos el día 4 no Concello de Miño. 83. Entonces, bueno, despois xa o paso seguinte que foi me metí na Marina, e desde aquela pues, estou traballando na Marina, son oficial de Marina. Pero me dedico aparte a facer algúns traballos históricos. De feito, son o coautor da Historia de Mugardos con Juan Carneiro, un ex-profesor deste instituto, e algúns outros traballos e algún libro que teño publicado tamén en relación coa historia de Mugardos e de Ferrol.